A Garda Civil detivo a un home de 45 anos de Silleda como presunto autor de 3 agresións cometidas en Milladoiro. A investigación, bautizada como Operación Millastelker, iniciouse tras a denuncia dunha das vítimas. A Garda Civil esclareceu 3 presuntas agresións sexuais rexistradas no núcleo urbano de Milladoiro, en Ames. O detido é un home de 45 anos residente en Silleda ao que se lle atribúen os 3 feitos. A investigación comezou o pasado mes de maio tras a denuncia dunha das vítimas. Segundo as declaracións oficiais, a moza foi abordada de improviso e de maneira intimidatoria nas inmediacións da súa vivenda, logrando finalmente escapar e pedir axuda. La Guardia Civil de Milladoiro, en el marco de la operación Millastalker, ha detenido a un varón de 45 años como presunto autor de 3 delitos de agresión sexual cometidos en un mismo día en el núcleo urbano de Milladoiro. La investigación comenzó el pasado mes de mayo tras la denuncia de una de las víctimas que logró zafarse de su agresor en el portal de su vivienda. As pescudas iniciais permitiron determinar que o mesmo autor podería estar detrás de outras 2 agresións de características similares ocorridas esa mesma xornada. Os feitos producíronse en zonas de baixa visibilidade e sen que existise relación previa entre o sospeitoso e as vítimas. Tras analizar os lugares dos sucesos e as descricións achegadas, os axentes conseguiron identificar ao presunto agresor. A investigación revelou ademais que o home se desplazara expresamente dende a provincia de Pontevedra para cometer os delitos e regresar así ao seu domicilio pouco despois. El detenido seguía un patrón muy específico. Aprovechaba zonas de baja visibilidad y la total falta de vinculación con las víctimas para abordarlas de forma sorpresiva e intimidatoria. Además, las pesquisas policiales demostraron que el sospechoso se desplazaba expresamente desde la provincia de Pontevedra para cometer los delitos y regresaba a su domicilio inmediatamente después para intentar eludir la acción policial. A operación culminou coa súa localización e detención en Silleda. A Garda Civil tamén trasladou a información do caso a outros corpos policiais para comprobar se o mesmo modus operandi puido empregarse noutros puntos do Estado. Hemos remitido todos los datos y el modus operandi acreditado al resto de fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado para colaborar en el esclarecimiento de otros posibles hechos delictivos similares en el territorio nacional. O detido foi posto a disposición do xulgado de Institución de Garda de Santiago de Compostela, mentres a investigación continúa aberta para determinar se podería estar relacionado con outros feitos de natureza semellante.